recitar unas poesías de Rosalía de Castro. El seu libro Cantar en gallego. Vente, rapaza, vente, mi niña, vente a lavar. No pilón da fontiña. Vente, minguiño, vente. Douche sinón polo demo do dente. Que agua tan limpa, que rica frescura. Vente a lavar, que é un primor criatura. Válganos Dios, que se a auguiña non hubera, lama este corpo a moldarse volvera. Vinde a lavarvos, anda, liseiriños. A cara primeiro, despois os peillos. ¡Ah, que meniña! Que nena preciosa! Despois de lavada. Parece unha rosa. Este meniño que teño no colo, despois de lavarlo, me parece un repollo. Hai que ter cuco, hai que aceitiño, pega mis brazos, darei un biquiño, olliño de gloria, cariño de veiga, a parte me viene, corazón de manteira, corre que corre. Ai, cantona te peite, corre rarache, una cunca venete, corre que corre, a teu pai mariquiña, que come cebola, con pai sardina.